O Partido Popular de Boiro denuncia que as obras de conexión entre o paseo do Río Breiro e Exipto quedaron inacabadas por mor da mala xestión do Executivo Municipal. O sendeiro queda interrompido no lugar de Berres ao chegar a unha finca privada cuxa afectación non se negociou co propietario. O Goberno Socialista de Boiro non traballa os proxectos e nos encontramos aquí no punto donde está paralizado o proxecto. Esta paralización se debe a que un propietario impide, con toda a súa razón, que pase por este sendeiro pola súa propiedade privada. Non se ha negociado con el, non se ha falado con el, e o goberno socialista, como fan todos os comunistas, consideran que a propiedade privada non existe. E por eso presentaron un proxecto atravesando esta propiedade privada e pediron recursos públicos. Esos recursos públicos, a través da Agencia de Turismo de Galicia, como xa ben dixen, se han perdido, no se han cumplido los plazos, la obra está sin terminar, entonces Boiro ha perdido 80.000 euros. Denuncian os populares que a perda destes fondos acaba repercutindo no peto de todos os boirenses, posto que acusan ao goberno de compensala mediante a suba de impostos municipais. E como se paga isto? Pois se paga con fondos propios. Se pagan ca subida do IBI, ca subida das distintas tasas e impostos deste concello. A súa incompetencia a pagamos todos os boirenses. Xa vai sendo hora de que o señor Martiño asuma a súa responsabilidade, porque o que non pode ser é que cada vez que haya un proxecto en Boiro, unha obra en Boiro, deste goberno socialista, se acabe perdendo dineiro. Se non é por sobrecostes, é por unha mala ejecución, ou simplemente porque se perden cartos, porque os proxectos non están traballados, porque non se traballa, só se pensa en as festas e só se pensa en tirar para adiante e chegar como sea a seguinte legislatura. Dende o PP entenden que antes de aprobar o proxecto e concorrer a axudas públicas debería terse negociado cos propietarios de terreos para garantir a súa correcta execución.